podido dormir. Qué lento es, no hay una explicación. La verdad. Terá boa memoria. Debe levar 1000 fotos. Quere que lle saque unha? Deixe, eu veño a contemplar. A vista é a mellor máquina de fotos. Pois quedaría moi ben, porque con este fondo e esa posta de sol. Veña, poñas aí. Moi ben, que elegante. A vostede é imposible sacala mal. A ver, outra. Ai, que bonitas as cousas de antes. Podería estar todo o día visitando ruínas. Eu podería sacar fotos todo o día. As ruínas dignos de onde vimos. Pero as fotos dignos donde estivemos. Ahora xa non se fan castelos como os de antes. O que entende moito de ruínas é o meu amigo Ramón. Ah, sí? Pero non me saque de costas, home. A min gústame imaginar como vivían antes. Pois máis ou menos como agora. Sí, máis ou menos. Gustalle comer. Eu coídome. Non me diga que non come. Pero non Non me dixen, dirá que con esa figura necesita dieta. non dixen que fixera dieta, só que me coido. Pois as fotos sae de maravilla. Será a cámara. Non se chama desta. Bom, Cando queira, convido a comer. Gustalle o bacallau? E o frango asado? Podemos achegarnos ata Portugal. Ou pode cociñar algo. Que lle gusta cociñar? gústame contemplar a beleza, as cousas ben feitas. Visitou moitas ruínas? Cando hoxe? Non, na súa vida. Pois sí, algunhas visitei. Fixo fotos. Pero non lle dixen que a vista é a mellor cámara de fotos. Ademais, eu gústame estar libre de equipaxe. É que? Iso é un non. A veces gústame máis a xente morta que a viva. Non me diga iso, muller. Non será que se sinte soa? Só, eu, en absoluto. Eu gústame moito ver as ruínas. Xa vexo que a usted non lle gusta. Pero aquí nunca pasa nada. Para eso xa temos o resto do ano para vivir sin emoción. Que teima ten a xente con que pase algo. Sempre agardando por algún suceso morboso ou extraordinario que nos faga sentir con vida. Pois eu síntome moi vivo. Querería ser a miña musa. E querería ir dar un baño porque foi un día longo, Entón, o do frango asado, eu prefiro dar o paseo en barca. Ou podemos sacar máis fotos, ou buscamos unha cova. Ande, convídeme unha menta poleo e mañá xa veremos. Quere que lle recite algo para animar o camiño? Xa sei. Que é a vida? Un frenesi. Que é a vida? Unha ilusión. Unha sombra. Unha afición. Coñezo o final. Non sexa pesimista, muller. A vida é soño, é o soño... Teña cuidado, non vai a tropezar. É o soño. Quero que lle volva a recitar que é a vida. Vou indo. Que é a vida. Unha ilusión.